Ramón Cabanillas, entre 1915 e 1930, representa a estética oficial do nacionalismo galego con 3 libros fundamentais. Vento Mareiro, que é un poemario cunha estética universal e modernista co que se puxo día a linguaxe poética galega, o poemario De combate da terra soballada e as sagas na terra da noite estrelecida, naquel galeguiza o tema artúrico. E na posguerra, Cabanillas acabou converténdose no símbolo cultural da resistencia galega, xa que ele embarcouse de cheo na editorial Galaxia, nese proxecto sociocultural que era Galaxia, e xa pouco antes de morrer, no ano 58, moi enfermiño, moi vello, deixouse, el que non era amigo de homenaxes, deixouse coroar en Padrón, porque el sabía que aquilo era un acto de resistencia política, cultural e de dignificación do idioma galego.